O pregón desta noite en Boiro marca o inicio dos festexos máis madrugadores da comarca do Barbanza. Por diante quedan 5 días de celebracións, nos que haberá actividades do máis variado, conxugando tradición e modernidade nun programa para todos os públicos. Unhas festas por unha programación pois moi boa, adaptada a todos os públicos, para nenos, para xóvenes, para persoas de media edad e tamén para persoas maiores, non, con varios centros neurálxicos estratégicos onde vai haber actuación non só concentrado nun solo sitio e con unha programación a todo o largo do día, non? Dende a mañán pois xa hai actividades ao mediodía e como non podía ser de outra maneira pois a noite, non? Co fin de garantir a máxima seguridade durante as festas, o Concello celebrou unha xunta de seguridade para coordinar o dispositivo que se despregará nestas celebracións, composto por axentes da Policía Local de Boiro, con apoio de Rianxo, así como efectivos de Protección Civil e da Garda Civil. Tuvemos a xunta de seguridade das festas, onde se contempla a coordinación das forzas e corpos de seguridade tanto do Estado como a local, non, a Guardia Civil e a Policía local. Por parte da Policía local vamos a ter 16 persoas traballando nestas festas, 5 guardias máis 6 auxiliares máis 5 guardias que van a vir en un convenio que firmamos co Concello de Rianxo, máis toda a patrulla da Guardia Civil que tamén se ve reforzada, non? As patrullas nestos días con motivo das festas do verán. Reforzaránse ademais os servizos de limpeza e desviarase o tráfico pesado do casco urbano para evitar retencións.